Felicidades a estas escolas. Porque esta praza hoxe está abarrotada de xente e casi estamos facendo a competencia a Vigo. Ese alumeado que dende logo Gondomar non ten nada que envidiarlle. Temos festa, temos troula, temos luz e temos máis led por número de habitantes. Por lo tanto, viva Gondomar! Un forte aplauso para todos, para toda a animación, para os compañeiros de goberno, que sin eles non sería nada. E gracias a vos, veciños e conveciños, que sei que viñeste desde moitos sitios, de ayuntamientos, de concellos limítrofes, porque Gondomar o merece, porque somos xente hospitalaria que queremos, ademais, recibirvos cos brazos abertos. Gracias, de verdade, é unha noite magnífica, máxica, é unha noite de Nadal. Por lo tanto, estou encantado de que estedes aquí. E espero un ano máis, e con isto xa son 5, que vos guste o alumeado, que vos guste o mercado de Nadal, que vos guste o nacimento vivente, que vos guste o nacimento en movimento, que vos gusten as rondallas, que vos gusten as cabalgatas, que vos gusta a música, a danza, o teatro, que vos guste Gondomar, porque Gondomar o merece, porque vos o merecedes. Desde logo, gracias e moitas gracias por estar hoxe aquí. Que viva Gondomar, que viva Galicia e que viva España. ¿Preparados? Y 10. ¡Feliz Navidad!